Lo que a los adultos a veces nos parece un mundo, a ellos les resulta de lo más sencillo. No levantan un metro del suelo y ya saben cómo entendérselas con la red. O blog es un blog para escribir textos libres que hacemos en casa. Cando vamos de excursión ou algo que pasa, pois os botamos porque los hacemos en casa e despois o que gana o escribe no blog. No vale cualquier texto. En esta clase todo es muy democrático. Solo los que ganan por votos. Pero en el blog no solo aparecen textos. Metemos fotos parecidas al texto. Relacionadas con el texto. Sí. Y ya ven que difícil no parece, al menos para ellos. É fácil, é solo escribilo e despois ya sai. En octubre, también los alumnos de sexto decidieron crear un espacio para compartir entre ellos, un lugar privado al que solamente se accede con invitación. Foi eso, unha idea de expoñer certas cousas, ao mellor outra de poñer actividades, por exemplo, en casa a veces casi todos teñen internet, entón en casa en vez de andar pois navegando por aí ao mellor en páxinas non adecuadas, pois entran aí e ao mesmo tempo practican parte do que facemos aquí na clase. Con los peligros que presenta Internet para los menores, el hecho de aprender a utilizar sus recursos bajo la supervisión de un profesor garantiza que los contenidos sean siempre los adecuados a la edad del niño. O blog consta, pois, bueno, un mensaxe de benvida, o título fixemos unha votación, houbo ideas para poñer o título, entonces despois o máis votado pois quedou este. Sexto B en acción.